Mulas Producciones SL será a empresa que organiza o Vila Blues, unha nova que se coñecía despois de que a Xunta de Goberno local o aprobase por un importe de algo máis de 13.700 euros. Por outro lado, está aínda aberto o concurso para a contratación dos artistas que, segundo afirman dende Rabella, se axusta aos prazos establecidos pola Lei de Contratos. Ata agora sempre se facían as licitacións de maneira directa por outro procedimento, pero, bueno, se aprobou unha nova lei de contratos da administración e hai que adaptarse ás exigencias desta nova lei. Entón, bueno, está levando, a verdad, que un pouquiño de tempo, igual os plazos sí que van un pouquiño xustos, porque, bueno, estes temas da administración burocráticos suelen levar bastante tempo a súa adaptación, pero, bueno, hai que cumplilo, se está facendo conforme ás indicacións dos servicios jurídicos do Concello. Diferentes partidos da oposición ao consistorio critican as condicións dos pregos e as datas do procedemento que, segundo afirman dende Esquerda Unida, dan a entender que a contratación de artistas puido pecharse antes de formalizar o proceso de licitación. Para os grupos da oposición que teñen algunha dúda de como se está facendo o procedemento, pois está os expedientes de contratación á vista para que os podan revisar quen queira, e tamén os servicios xurídicos están a disposición non só do Goberno, sino tamén dos grupos da oposición. Sonia Outón sinalou que tamén está en licitación a organización do combate naval e non entende como todas as críticas se centran no proceso de licitación do Vila Blues. Por exemplo, que o combate naval, que tamén é unha licitación que está ahora mismo en curso na sede electrónica, exactamente igual que a do Vila Blues, pois tamén por primeira vez se fan uns pliegos para contratar o combate naval e termina o plazo de licitación o 12 de xullo, se abrirán as propostas e o procedimento, bueno, como é unha cantidad maior, non é un supersimplificado, é unha contratación aberta, pero eso o que determina son os importes, e pois, o mismo, non? En este caso, como no anterior, pois, seguiu as pautas e as indicacións marcadas polos servicios xurídicos do Concello de como que había que facer os trámites de contratación adaptados a esta nova lei de contratos. O Vila Blues é unha proposta que xurde dende a iniciativa privada, aínda que o Concello quen asuma a meirande parte do seu custe. Este evento terá un presuposto superior aos 51.500 euros, o que sumado a cachés, produción e contratación de baños que foron axudicados por un importe de 1.573 euros, a Despertando a Sociedade de Xestión Inmobiliaria Náutica SL. Rabella tamén asume directamente os gastos da SGAE e da publicidade.